Tal e como cabía esperar, debido ao aumento do número de contagios nas últimas semanas, a Consellería de Sanidade decidiu na xuntanza do Subcomité Clínico de Expertos, que fai o seguimento a evolución da COVID, incorporar hoxe a Boiro a listaxe de 17 concellos con restriccións máximas. Boiro convértese así no primeiro municipio das comarcas do Barbanza, Muros e Noia, que se sitúa no nivel máximo de restriccións, no que estivo a piques de entrar tamén Ribeira a pasada semana, pero que finalmente non chegou a producirse. Dende esta medianoite quedan prohibidas as entradas e saídas no municipio, a non ser por unha causa xustificada. A hostelería tamén está pechada, só poderá abrir as terrazas cunha capacidade máxima do 50% e ata as 5 da tarde. A Consellería de Sanidade informou tamén da realización dun cribado masivo entre o sector hostaleiro da localidade, para intentar detectar posibles casos asintomáticos e frear aínda máis a expansión do virus. En total, son 380 profesionales do sector da hostelería que están facendo neste momento o cribado das probas. No día de mañán, pois tamén se vai a facer un cribado entre a población boirense, entre as idades de 35 anos e 44 anos. Para eso se está xa tamén mandando citas a ese grupo de idade. En total van a ser 2.800 probas que se realizarán mañán en horario de tarde de 3:30 a 9:30 no Centro de Saúde de Boiro e o domingo en toda a xornada. Dende o Concello solicitouse ademais a máxima colaboración da veciñanza para asistir á realización das probas, co obxectivo de frear a expansión do virus. Dende aquí do Concello o que queremos facer un chamamento de responsabilidade a todos os veciños e veciñas deste municipio que sexan citados para estas probas de cribado, porque iso vai ir en beneficio de detectar os asintomáticos e poder aislarlos e que esta pandemia non siga para adiante. Ademais, esta mañá o Goberno local pediu tamén a colaboración á subdelegación do Goberno para que o Exército participase nas tarefas de limpeza e desinfección das rúas. Tamén se solicitou o incremento dos efectivos policiais para realizar así un maior control da poboación estes días. Onte, máis hoxe, estou en contacto ca subdelegada do Goberno, o cal, fixen varias peticións. Unha delas é que se van a mandar a membros do Exército para facer limpezas e desinfeccións do noso municipio, e tamén lle solicitei maior ampliación de activos policiais, neste caso a Guardia Civil, para maior vigilancia de que se cumpran as normas de seguridade, tanto o uso de mascarilla como o distanciamento social dentro da población.